nivel de nervios periféricos podemos ter tromboses, ACVs, infartos de miocardio e alteración da circulación a nivel distal, sobre todo de membros inferiores, de todos, pero sobre todo de membros inferiores. Nun paciente de 80 anos, a expectativa de vida é máis curta. Hai uns parámetros que usamos e que, por exemplo, unha cosa que chama hemoglobina glicada, que nun paciente somos non quero que me pase de 7 e nun paciente máis ansiedade, pois deixamos que 8 ou incluso, se pasa, miro para o lado e non pasa nada. Hipoglucemia. A caída dun valor en sangue da glucemia, de azúcar, pode levarme a o que chamamos un coma hipoglucémico. Atención a iso, cos vosos pacientes, perdón, cos vosos familiares, vai ser a pinza, cos vosos familiares que, cando besade diabético, onte non cenou pouquiño, hoxe pola mañán, pois, dille metformina e estou lle pondo insulina e non sei que máis, e non ten vida, vale? Está pálido, está sudando, adormiñado, parece que como se non dormira de noite, vale? Ojito, vasito, azucarillo, un pastel, azúcar de absorción rápida, preferimos que se nos vaya para arriba a que nos entre en coma, vale? O coma hipoglucémico, se o deixades solo e logo por a compra enrollome e non sei que máis, igual cando tegades catacroc. Bueno, falamos da dieta, de tratamento, cuidados coas uñas dos pés, bueno, esas cousas que sabemos, ojito sobre todo, eu insisto máis en recoñecer unha hipoglucemia que unha hiperglucemia, o sea, máis perigo por baixo do que por riba, vale? Dislipidemias, que vulgarmente chamamos colesterol. Son factores de risco que, asociados á hipertensión, a diabetes, a obesidade, pois son factores non que suman, que multiplican. É dicir, se un paciente ten só hipertensión e me ten un risco, poñamos, de 2, vale? Se ten diabetes, e a diabetes significa un risco de 3, ese paciente con eses 2 factores e non ten un 5 de risco, ten 2 por 3. Pero é que se encima ten colesterol, vale? E o colesterol significa 4, pois iso vai a multiplicar, dispara hacia arriba, non é lineal, vale? Colesterol, vou acelerar un pouco, senón colesterol, que facemos con eles? O primeiro, dieta, vale? Fritos cuanto menos mellor, grasas cuanto menos mellor, camiñamos, hai dous tipos, vamos a ver, hai dous tipos de colesterol, como nas películas do oeste, el bueno e el malo. O bo, como se consigue o bo? Fundamentalmente con exercicio, bueno, tamén con medicación, pero non estou, dixemos que non íamos entrar en medicación. O colesterol bo, como potenciamos? Con exercicio, camiñando, non é necesario facer footing ou abuelete co chándal nem nada disso, non. Camiñar pouco ou moito e dieta. O colesterol malo, o LDL, váisenos depositar nas paredes arteriais, voltanse máis rígidas polo propio proceso de envellecimento, pero tamén polo depósito de lipoproteínas de baixa densidade que se pegan ás paredes e fan que o diámetro disminúa. Por que temos infartos? Porque as nosas arterias coronarias teñen este diámetro e conforme se vai depositando grasa, vale? Son placas de ateroma, grasa, pois van cerrando. E moitas veces para explicar isto, poño o exemplo dun fregadeiro, vale? Acabo de pôr un fregadeiro novo, a cañería de desagüe vai ben porque nova, ten un diámetro adecuado para desaguar.
conforme vou lavando unha sartén, unha pota e tal, pois, co paso do tempo, vai sen acumular na parede esa grasa. E a agua que desagua, pois, vai a sair máis despacio. Trasladado isto ao sangue, que sabedes que fago unhas comparacións así, o sangue, se eu estou correndo ou exixindo ao meu músculo cardíaco oxígeno e esa arteria ten un diámetro reducido, vai protestar. Sí? Vale. Exercicio, dieta. Vale? Vou depresa, insuficiencia renal, non me vou parar. Teño algunhas cousas. Aquí quería pararme, vale? Aquí quería pararme. Quería pararme aquí, porque isto é... Pois é... A realidade. Bien, todos coñecemos, todos temos algún familiar ou algún coñecido, pois non vou entrar nos tipos de demencia, Alzheimer, vascular, mixta, Parkinson, nada diso, vale? Vamos pasar por riba. En que consiste? Vale, pues vamos perdendo o que chamamos facultades mentales superiores. Dende a memoria, a linguaxe, a orientación, esas facultades van a ir mermando progresivamente. Si é algo brusco, temos que pensar en algo agudo, algo que require tratamento inmediato. ¿Vale? Non sei, empezo a vomitar, non recoñezo a xente, teño febre, teño a nuca ríxida, igual é unha meninxite, de acordo? E aí non vale de nada os paniños quentes, non? A actuación é outra. Voume parar, sobre todo, en insistir en algo que se chama estimulación. É dicir, isto vai a ser algo progresivo, algo degenerativo que é progresivo. E entón, a medicación que hai actualmente non cura nada disso, estamos longe. Ainda que pensamos moitas veces nos medios de comunicación, gran avance contra non sei que. Eu sempre digo mesmo, é como se eu teño que ir a Ourense, e empezo a andar, sei que queda para lá, e máis cerca estou, pero quedanos moito. Niso, no campo, e todo iso. Avanzamos, pero vamos... Entón, moitas veces tendemos a pensar que todo medicamento, deme algo para isto, deme algo para tal. Vale, sí, pero aparte, aquí sí que temos un campo importante para traballar, que é a estimulación. É dicir, non podo deixar o abuelete só na casa, diante da tele, vale? Con Sálvame e tal, porque iso vai deteriorar máis as funcións cognitivas, vale? Entón, teño que estimulalo, teño que espabilalo, vale? E se lle gustaba ler, pois que lea cousas constructivas. Vamos a ver, non debería facer propaganda, pero este é un sitio ideal, estar con outros pacientes, interaccionar, vale? Actividades manuais, actividades que puxen das neuronas que están sendo danadas, vale? Para que, pois, se me está caindo así, en vez de cair así, vou cair asá. Non quita que teña unha medicación, pois a medicación neste momento para diabetes é o mesmo. Ti estás caindo así e non che vou deter, vou facer que caias máis lentamente. Sí? E, sobre todo, o estímulo, o interaccionar con outras persoas, actividades manuais, de cabeza, xogos, manualidades, non sei. Estes centros están ben, fago propaganda. Maravilla. Pero vamos a ver, Constancia que sí. é o único centro de día que ten. Vale. Vale. É fundamental iso. Non, mire, que está aí, ponlle a radio e aí queda. Vale, se estaba caindo así, vai a cair máis rápido, vale? A ciencia, vale?
paciencia, a veces desespérannos a todos, vale? Desespérannos a nós mesmos, vale? Iso que nós temos 15 minutos, 20 minutos. Pois hai formas que son máis simpáticas, vale? Que o abuelete que está sempre vindo e que non dá traballo, que está aí, e outros que, bueno, que, tela, non? Vale, pois hai medicación para iso, hai que ir probando, personalizando e conseguir que, por ben tanto do paciente como da familia, pues conseguir que, na medida posible, esté acordado, desperto durante o día e que me durma durante a noite, na medida do posible, porque son pacientes que, conforme se van deteriorando, tamén custa máis controlalos. Vale? Eugenio, unha pregunta. É porque, por exemplo, por que dormen mal? Coa medida que van xa un 80 e tantos anos? Pois, ti tes un bebé, o bebé desperta para mamar, un recén nacido. E, conforme vamos avanzando en idade, pois dormimos menos. Pero se a iso tes unhas alteracións anatómicas a nivel de sustancia, de bulbo raquídeo, de sustancia reticular ascendente, iso desfai, cambia o ciclo sono-visilia, ademais de que dormimos menos. Anciáns teñen tendencia a dormir menos. Eu non, sería un ancián e dormirei. Pensei que era en general, o sea, que dorme un pouco en general, a partir do 80 No, e espera, tantos anos. hai dúas cuestións aí. No, pero hai dúas cuestións. Hai a cantidade e a calidade. A cantidade, por regla xeral, non quer decir que teña que ser así. Por regla xeral, conforme avanzamos en idade, temos menos necesidade de dormir. E outra cousa é a calidade. Si tes un velliño que te durme unha siesta de 2 horas e media, naturalmente prepárate porque vai a haber sesta. Cae de peixón. Miña mãe non é o seu caso, dorme 2 horas de siesta, dorme toda a noite. Iso é o que decía, non? O velliño simpático e o gruñón. Pero poucos son simpáticos, non, Eugenio? Sí. Bueno, É máis común que sexan agresivos, bruscos, é máis común, non? pero vemos aí, iso pásanos sempre. Porque moitas veces os carricos dos médicos que non, mire, voy a por isto entrar, non sei que, e pomoslle o antibiótico, vostede encárguese de ver, e facémoslle un pouco de vudú e mandámoslo para casa. Cabrón. Por qué? Porque sabemos que nos pasa. E o que nos pasa, sobre todo cando tes este tipo de paciente, é con certeza que se te vai desorientar, ainda que entre ben, chega a noite, durante o día, a noite é horrenda. Despois entra alguén que é un fallo do sistema, pero que está así. Entra unha señorita, tal, en carajo de esta, ponme aquí no brazo algo, non entendo nada, enfádase coas enfermeiras, guapa, non lle chaman, outras cousas, e caennos, cada vez menos, pero a veces de paciente, e alguén que está intentando saltar unha banda, non? Para evitar iso, si podemos ter unha garantía de que hai un manexo ambulatorio, millor. No, pero xa non decía a nivel hospitalario, sino en casa. Eu digo que o paciente que ten Alzheimer, demencia, porque, bueno, aí entran moitas cousas, tende a ser agresivo. Non sempre. Os dous que non sabemos predecir cal vai ser bo e cal vai ser agresivo, nen nada disso. O que sí sabemos é que o mesmo ca diabetes e ca EPOC, pois infeccións, cousas agudas, sucesos que nos descompensan un poquinho, sí que van a poder agravar a situación, a desorientación e todo iso.
Moitas veces ingresas a alguén por unha neumonía e efectivamente sobre a neumonía ven da chapeta mal. Eu lembro un señor que non tiña ingresado nunca, tiña 80 e pico, falando perfectamente, unha neumonía como a que tiñamos, e a ecuación mellor deixalo uns días, 4 días con unha vena e despois largamos. A primeira noite, ao pasar vista por a mañán, brutal, o sea, brutal, baixou todos os santos por orden alfabético, a filla creo que xurlle que o meu pai na vida dixo unha blasfemia, sempre tranquilo, tal, fora ao hospital. Vale. Vale, hasta aquí ben? Sí. Vale. A charla foi agradable? Sí. Vale, pois agora vamos... A parte desagradable. A parte Sí, mellor ter falado. Vale. Vamos a falar de algo que fuximos, vale? Que nadie nos fala nunca, que tendemos a fuxir, que tendemos a non encarar, pero que está aí, vale? Pois se eres vello, pois, joder, vas a ter máis papeletas de morrer casi es novo. Sí? E como encaramos isto? Perfecto. Non nos enseñan. Vou deixar un pouco a vertente médica e voume por filósofo. Sí? Como as 9. Vou ser filósofo. Os que temos a sorte de ser de aldea, porque eu son de aldea, pois vimos crecer as plantas, vimos como son as colleitas, tiñamos animais, pois víamos nacer, íamos parir unha ovella, vale? Estábamos o porco, porque sabíamos que o porco se criaba e tal, e cando chegabas un martiño, adiós, vale? E tiñamos unha noción de como funcionan as cousas na natureza, como é o ciclo da vida. E resulta que, pois non sei que rayos pasou, pois os que traballamos na sanidade, en determinadas especialidades, non? Pois sí, temos a morte prácticamente, non quero dicir todos os días, pero sí que loitamos con ela, a veces pois, ganamos algunha batalla, é gratificante, pero vemos morrer a xente. Temos outros compañeiros, dependendo da especialidade, que son menos, non sei como dicirlo, tienen unha compañera, otorrino, que en unha ocasión que se puso un paciente mal, que chegou a falecer, que perdeu a noción médica e que perde a noción. Vale? Bien, Ante todo humanos. Vale. Non. Me vale iso. Vale, vamos a ver que pasou. Ou a miña interpretación. A interpretación é que nos estamos volvendo gilipollas, vale? Ou que nos están volvendo gilipollas. Ti poñes a tele e nos anuncios que sae? Xente nova, sorridente, guapos, vale? Apolíneos, atléticos, e ahora sae esa rúa e dice, bueno, onde coño están estes? Vale? Mátanos despois de facer os anuncios. Onde estamos gordos, non? E despois resulta que ti ves a realidade e é outra. Pero que ti ves anuncios de seguros para maiores ou residencias, o que queiras, joder, e que hasta os vellos están, joder, guapos, están guapos. Este vai a discoteca e que digas, vale, están nos ali gilipollando. Non somos cómplices, deixámonos, vale? Cada vez, non, cada vez, isto é filosofía, cada vez as clínicas de cirugía estética, pues, tal, todo, bien. Que pasa? Que a realidade é diferente, a realidade, joder, cando te das de bruces coa realidade, que a leche, de acordo?
Pero no hospital pasa algo curioso, tamén, tirando, non sei se tivestes alguna vez a oportunidade de, cando falece alguén, as autoridades, as enfermeras, mire, agora ten que entrar na habitación e non poden sair, vale? Pois iso quer dicir que en alguna habitación faleceu alguén. Non queremos ver a morte. Se a morte está aí. Eu penso, ou teño a noción, por experiencia profesional, polo que dices, que temos unha percepción, e volto a decir, repito que isto é filosofía pura e dura, que, con excepcións, porque en a variedade está el gusto, e non hai un velliño igual a outro, non somos iguais, pero a idea que teño é que conforme vamos avanzando en idade, vamos asumindo que temos que morrer. Outra cousa é que despois estou mal, a ver, mamá, que tonterías dices? Vale? Bien, estás ben para animar e todo iso, pero a veces convén coller o touro polos cornos e falar directamente. Porque moitas veces, iso fomenta ou potencia o diálogo, proporciona que poidas despedirte, vale? Perdón por usar, estou deixando o tema máis amargo para o final. Bueno, pero é a vida mesma. Pero que temos que vela. Temos que asumir. Chegado un punto, se acabou. Isto enlaza co seguinte, que me gusta moito falar disto, que se chama limitación do esforzo terapéutico. Eu ás veces digo, e claro, son un pouco bruto, que somos como os iogures, temos unha fecha de fabricación e temos unha fecha de caducidade. Ti podes comer un yogur, pois, 3 días máis a da fecha da caducidade, pero non como os 3 meses. Vale? Que trato de dicir con isto? Este é un gráfico no cual vemos, esta é unha línea de expectativa de vida que vai baixando, vale? Olvidado disto, e conforme vai habendo complicacións, infeccións, tal, pois vamos tratando e vamos remendando, vamos solucionando problemas. Pero vemos como o paciente, ou o noso familiar, perdón, por usar paciente, vemos como o noso familiar pois vai caíndo. Como si o ano pasado ingresou 3 veces e este ano estamos en xuño e xa levamos 4 e queda medio ano. Vale? Pues temos que saber ler. Vale? Temos que saber ler. E despois, como temos que saber ler, temos que saber que tamén hai un momento en que temos que parar. Vale? O saber onde temos que parar chamase limitación do esforzo terapéutico. Dicen antes que nos estamos volvendo gilipollas, vale? E tan gilipollas nos estamos volvendo, é unha limitación, o sea, é limitar. Bueno, pois dentro da nosa clase médica, eu usei sempre limitación, pero agora la tenemos que coger con papel de fumar e estamos falando de adecuación del esfuerzo terapéutico. Señoras y señores, es exactamente lo mismo con diferentes palabras. Con palabras que no nos hieran, que nos tapan la realidad, ¿vale? Para que non nos agobiemos, non suframos, pero a realidade é esa. E a limitación, ou se queredes, adecuación do esforzo terapéutico, significa que cando estamos pondo un tratamento, cando estamos tirando dun paciente e vemos que iso o único que está facendo é prolongando artificialmente a vida a custa dun sufrimento, Sí, o que está prolongando é a agonía. non hai unha liña, isto está en riba e isto está fora, porque aquí hai unha liña clara. Aquí non hai unha liña clara, pero sí que temos que empezar a pensar en cuidados de síntomas, tratamento de confort e deixalo ir. Porque o outro, o contrario, chamase encarnizamento terapéutico. Vale? Isto é unha mensaxe para
tiña que ser para todos, pero para os que tedes familiares maiores, con doenzas crónicas, con doenzas en fase terminal, isto témolo que, vamos, pensar, repensar e machacar. Dudas. Vale, os que tedes internet, usen isto para lembrarme, vale? Esas enfermeras. Esas enfermeras. Si no... Oye, Te van a crujir en las redes. sí, e o médico podría ser perfecto, porque ten a cara tapada, pero podría ser eu. Os que tedes internet, perdede, non sei se son 12 ou 14 minutos, un corto precioso, un corto de animación con estas personaxes, un corto precioso, como se dice, producido por Antonio Banderas. Entrades en YouTube y podes La Dama y la Muerte. Sí? Pois non fagas spoiler, que o busco. É un corto precioso, ilustrativo, non sei, eu quedei enamorado, a parte da calidad, aquí non sei a calidade dos debuxos, pero é espectacular e resume perfectamente, perdón pola palabra, as cabronadas que a veces facemos a pacientes que, neste caso era esta veciña simpática, vale? E este doutor, pois, co desfibrilador... Ainda vai detrás a ver que quere intentar. No, pero é que tens que ver o corto, vale? E... eu acabaría por aquí. Sí. Que bonito. Bueno, non vou mal de todo, non? Vale, si facedes preguntas fáciles, respondo, así non... Perdón por deixar isto para o final.